Moitísimas esa grazas. palabra. Moi boa tarde. Estou realmente moi honrada de estar hoxe aquí celebrándomos a Luisa Villalta cos meus compañeros de mesa, por suposto con todos e todas vostedes, e por iso quería agradecerlle moitísimo ás organizadoras do simposio, a Ana Romaní e a Margarita Ledo, que contasen comigo. En concreto, Luisa Villalta escribe: "Mírame, mírate, mírame en ti e escólleme para soñarte", solicitándolle á cidade que, para alén de efectuar unha necesaria mirada introspectiva, repare en quen a observa e, sobre todo, lle permita acceder aos seus segredos, desentrañar a súa diversa e complementaria identidade, sempre oculta baixo máscaras que a disfrazan, ao tempo que protexen o seu corazón vulnerable. Porque, deixando atrás a individualidade que primaba en música reservada, na súa segunda obra, Ruído, Luisa construe o nós, ese formar parte co que demostra un fondo compromiso ético coas causas necesarias que apoiou sempre na súa obra e na propia vida. Mais esta unión comunal só ten sentido nun marco urbano, pois é ali onde consegue integrarse no colectivo, xa que, segundo ela mesma indica, repítome sen censo na moitedume solitaria que habita a metrópole, malia ser esta, como di Luís Soto, unha cidade de eu suxeitos que mormente están suxeitos sen seren suxeitos, isto é, comparten un mesmo entorno, pero non posúen nel carácter de pezas singulares, pois están alienados, négaselles a capacidade de acción e fican uniformizados entre a masa. Nos versos de Luisa, a cidade configúrase como un múltiplo eu, misterioso e heteroxéneo, que ela observará de forma atenta a fin de desentrañar os seus enigmas. Así sucede, por exemplo, a primeira vez que a menciona nun poema de Ruído, onde a presenta entre un decorado de luces a esa hora antihumana, nocturna e un tanto onírica na que as parellas se despiden e as putas asoman dos bares retortos poñendo direitas as meias nalgún punto do extrarradio. Polo tanto, a poeta, ademais de preguntarse neste texto se o amor non é máis que unha frase, xa que logo puro espellismo, idea que desenvolverá de novo en Papagaio, amósanos a parte da metrópole que máis lle interesa, os barrios afastados do centro. Ademais, entre as sombras da alta madrugada, confronta a banda sonora do espazo urbano, ese balbordo de risos e palabras de ron desesperado que saen polas portas abertas dos bares, con aqueloutra melodía exquisita e elitista a que dera prioridade en música reservada. Tal antagonismo armónico permítelle deducir que o exercicio de construción da cidadanía exixe que abandone a estrita pauta da música clásica para mergullarse no caos disonante propio dos barrios máis humildes, pois só actuando deste xeito, esa conxunción única nos destinos das vidas que é a cidade adquire verdadeiro sentido e significa. Xa que logo a autora sae ao encontro do nós e a vez ábrese a experiencia citadina, trazando en concreto, obra coa que gañou o Premio Espiral Maior, un mapa global daquilo que, en palabras de Gómez Montero, se converteu para cada habitante nun segundo corpo. Unha nova pel, adoito incómoda, colada sobre a propia e coa que debe convivir dun xeito o menos conflictivo posible. Mais para cartografar dunha forma fidedigna a pluralidade metropolitana, precisa desentrañar entre o simulacro que oculta a súa verdade as múltiples resonancias que dotan a urbe dun carácter poliédrico e complexo, tamén presente no termo cidade alta con que adoito a designa, e que recolle a etimoloxía do patronímico Villalta, é dicir, Vila Alta, e alude a vez á topografía costenta predominante no espazo urbano coruñés. Así, no poema da Cidade Alta, que pecha en concreto, afirma: "O meu nome é o da Cidade Alta, nacido onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. Nacín en frente de min mesma, cando a pescadería era un leito de sereas e a serpe demorada na voz dos meus avós, vento dos ventos." Xa que logo, á hora de construir a súa singular teoría urbana, a poeta parte da convicción de que na Cidade Alta os lugares cantan unha verdade universal, plurisignificativa, que ela desvelará nos seus textos, convertendo-a de paso nunha mensaxe non só transcendente, senón tamén máis intelixible. Por iso, cando observa os espazos urbanos, adopta un aire flaner, a vez apaixonado e atento, xa que este exercicio peripatético facilítalle a profunda comprensión do que a rodea, ao tempo que estimula un pensamento reflexivo sobre a súa propia circunstancia persoal. Non en van exclama: "Ando,
Arredor da mente o asfalto tece sombras delgadas. En torno a min ando eu tamén. Durante estes paseos, ábrese, ante a súa intelixente ollada, unha miríade de signos que ela interpreta, poñendo especial cuidado en preservar a natureza aérea, envolvente e evanescente da cidade, ese leve pouso de misterio que debe manter sempre a súa latencia poética para que deste xeito os símbolos non fiquen empobrecidos pola univocidade que resultaría da súa total deconstrución. Como afirma Pilar Pallarés, vai do abstracto ao concreto, condensa o que andaba disgregado, fíxoo coa dureza do formigón, e mesmo así ese formigón é aínda unha pel sensível que recobre o corpo arquitectónico da cidade alta, adoito definido pola voz do oculto, o vento. Recurrindo a esta materia, Luísa sitúa os lindes xeográficos da urbe e retrata aquilo que subxace encuberto baixo múltiples máscaras, porque, como ela mesma di, cando eu paso e vou da có para colá e volvo tras ulir os lindeiros urinados da cidade, os nomes que ninguén non escoitou aínda en toda a súa extensión ábrenseme en flores dunha perdida primavera, marmullan o farelo afirmativo do futuro, ese eco profundo que vertebra doito toda a súa obra. Mais a captación do que a cidade agocha só pode darse outorgándolle preeminencia ao sentido da vista sobre o do oído, que antano lle fixera posible percibir o latexo íntimo da música. Unha vibración que, como afirma no compendio Músices 1994, recentemente editado polo profesor Luciano Rodríguez, non lle permite agora escoitar o ruído do mundo. E así, dun xeito sinestésico, afirma: «Sinto un ollo sonoro, eu que só sei escoitar cegamente a voz dos ríos desecados en plena tempestade, o presente do revés, o oco inadmitido». De certo, a luz que os seus ollos deitan sobre o oculto permítelle a poeta captar o real que ali se agocha, mas para comprendelo na súa totalidade debe atender a aspectos moi diversos. Por iso, a súa mirada é ás veces topográfica e outras deriva a cara ao existencial. Incide no ontolóxico, aínda cando procura unha interpretación memorística, e sempre resulta moi crítica co que observa. Reunidos os datos, configura despois dunha forma maxistral un preciso mapa da cidade alta, dando conta dos 6 arquetipos que nela percibe: cidade compacta, cidade erma de si mesma, cidade antiga, cidade dual en nós, cidade muller e cidade eu. 6 imaxes que se entrelazan nos textos para conformaren ese mesto tecido poético tan característico das obras villaltianas. Definidas polos ventos Euro, Bóreas, Céfiro e Austro, que constitúen, segundo a autora, os piares do brasón municipal, as 4 primeiras imaxes citadinas teñen a ver coa relación bilateral dos habitantes co entorno urbano, a cidade compacta e a cidade erma de si mesma, coa súa orixe mítica, a cidade antiga, e con certos sucesos convertidos en tabú, a cidade do alén nós. Son, polo tanto, tipoloxías que abondan no aspecto máis colectivo fronte á cidade muller e a cidade eu, onde predomina a sororidade coas prostitutas do papagaio e a identificación íntima entre o ser e a metrópole, ese múltiplo eu que menciona en concreto. O duplo sentido desta expresión, aludindo tanto á personalidade heteroxénea da cidade como ao feito de ser esta espello da voz poética, tamén ela diversa, imbricaos dunha forma inquebrantable desde o comezo da vida, pois de certo, nacer é habitar. O primeiro arquetipo, a cidade compacta, converte a urbe nun recinto cercado que confina os poboadores na súa planta acurralada grazas ao labor de contención que desempeñan, a muralla humana que nela se amorea e uns edificios cada día máis altos. En claro contraste, a eu expresa a súa vontade de situarse a ras de chan, porque, como afirma en Poética da Concreción, quixen traer a poesía ao chan, espallala entre a xente, para así plasmar de forma fidedigna a vida cotiá e a convivencia, máis ou menos conflictiva, dos cidadáns entre sí e co entorno urbano. A cidade alta esculca o que fica contido dentro do seu perímetro por medio de 3 atalaias, a Torre de Hércules, o Obelisco e a Torre das Ánimas, sendo a área delimitada por estes 3 vértices o espazo que destina a cidadanía, que ali queda sometida, entre outras accións agresivas, ao embate dos ventos. Esta clausura é tan férrea que dificulta a integración na cidade alta de novos membros ao tempo que impide a saída dos nativos dos seus lindes, logrando así que os poboadores se sintan nela máis presos que veciños, sempre en guerra encuberta contra un espazo hostil, tal e como nos desvela Euro, o vento do leste.
O vento cheira a cadáver, a vítima diaria da armonía universal, apocalíptico vertedoiro, antes de sementar nas nosas almas vencidas unha canción sen memoria. Pola súa parte, Bóreas, o vento do norte, induce na eu o recordo da cidade antiga, ese antemural do brasón herculino que aleitou todas as palabras e se converte no segundo estereotipo. A evocar a lenda que explica de forma mítica a orixe da urbe, a poeta identifícase con Xerión, soterrado baixo Faro, antes que con Hércules, vencedor naquela batalla, pois coa derrota do xigante todo perdeu a súa nomenclatura orixinaria a prol dunha confusión babélica que, instalada polos gañadores entre nós, alteraría a verdade primixenia. Neste contexto, a torre convértese en xogo palindrómico nun reto, pois nela conviven tres planos temporais. Ilumina o presente, actuando como voz do pasado, ao tempo que anuncia o porvir. É dicir, revela o sucedido nun momento inicial tan distante cronolóxicamente de nós que non nos é dado coñecelo, por máis que nos fose preciso ese saber para alicerzarmos, de forma sólida, un mellor futuro. Esa mesma transcendencia impregna os versos villaltianos que atenden, entre o balbordo colectivo, aos berros de Xerión e ao rumor abismal do río Monelos, que seguen a cantar a súa verdade desde o ventre da terra onde foron confinados por quen os destruíu. De aí que a poeta afirme: mil son eu tan soa, termando da mesma e única luz esparexida polo faro bimilenario. Noutra orde de cousas, Céfiro, o vento do oeste, porta consigo o amargo recordo dos represaliados no campo da Rata, unha dor que aínda manca en carne viva cando a galerna perpasa a cima do monte e ven bismar as partes feridas da nosa historia incongruente. De certo, a memoria ecoa ao xeito dunha capa freática inesgotable entre as veas da cidade, por moito que esta viva de costas a ela, negándose a escoitar o seu rumor ou mesmo afogando no silencio. Como unha sibila, Luísa deita luz sobre as auténticas certezas da cidade máis profunda, a do alén de nós, do alén e alento da nosa historia prohibida, tras desvelar o simulacro da negación dos feitos, ao tempo que denuncia, de forma contundente, non só os crimes, senón, sobre todo, a mudez colectiva, que nos converte en cómplices do horror, en bois mansos adicados ás amorosas tarefas de alindar os bens de noso. Un cuarto estereotipo metropolitano vincúlase a Austro, o vento do sur, que acompaña a voz poética mentres debuxa a complexa cartografía humana da cidade alta. Faino centrándose nos espazos máis humildes do extrarradio, porque esta cidade tatuada na pétrea pel do mar, regresada en corpo múltiplo e inerte, prosperou grazas ao proletariado, ese grupo humano que se ubica sempre fora do foco da centralidade burguesa. Adoito en concreto, a cidade alta preséntase erma de si mesma, non só allada da súa propia memoria a quen dá as costas, senón abocando ao anonimato a certos cidadáns. Mais ao actuar así, vólvese cidade sombra para os pobres a quen oculta, de ben cidade triste cando lle nega asilo aos vellos, actúa como unha cidade cega que invisibiliza aos foráneos e sábese cidade culpable de encerrar aos tolos tras exhibilos para burlarse cruelmente da súa discapacidade. Cando sopra o vento do sur, pasean polas rúas o coxo Novoa, a meniña das trenzas ou o Perchas, mas tamén os membros da confraría poética do Amanecer, xa que nos dementes e nos poetas percibe Luísa esa inocencia sincera que lle gustaría atopar tamén na metrópole que os marxina, sen ningún remorso, ignorando que todos somos unha santa compaña de vivos condenados a percorrer os seus espazos sen fuga nin redención posible. Porque así somos nós, como nós son os tolos, os únicos que o vento respeta cando ven cambiante do sul. Xa que logo a autora sitúa foco sobre aqueles cidadáns aos que adoito se lles nega un lugar central no espazo urbano, porque é a súa, como di Ana Romaní, unha voz que se quere colectiva, unha voz consciencia, unha voz que non se quere xesto, senón compromiso. E aínda máis, pon un especial énfase na imposibilidade de conformar no ámbito urbano un auténtico suxeito colectivo, por ser esta unha cidade de eu suxeitos desvinculados, cuxo posible anoamento resulta, porén, en palabras de Luís Soto, un anonadamento, un eu ti, nos non, que imposibilita a súa ligazón. Sen este vínculo comunal non se pode preservar a memoria da urbe nin a dos seus habitantes. Por iso a poeta proponlle a cidade alta eternizala por medio do seu canto, que é, en calquera caso, unha tonada de amor.
Mírate, mírame, mírate en min e escóllete, escolle como te amo. Cando cada letra do meu violino escreva o teu nome e os sonidos siderais baixen por min a cantarte, comezarás a existir novamente. Na cidade alta, o epítome da marxinación son as prostitutas do Papagaio, prisioneiras nun barrio que, aínda sen estar nos arrabaldos, funcionou sempre como un gueto, cuxos invisibles lindes só se atrevían a traspasar os consumidores do sexo. Eles entraban no territorio conformado polas rúas Hospital e Tavares, pero as putas raramente saían deste exiguo perímetro, vivindo así de costas á urbe. O desafiuzamento do barrio chino en 2001, lonxe de traerlles algunha mellora, exiliounas forzosamente cara a unha vida aínda máis incerta. Logo, xa derruídas as mancebías, practicáronse no soar que estas ocupaban 32 metros de perforación e de avaricia, vertical constancia da especulación, burato da desmemoria do inferno, como viu Fernández Naval. Unha desfeita documentada fotográficamente por Maribel Longueira, sobre cuxas imaxes crea Luisa Papagaio, un libro valente, sororal, capaz de situar no centro do discurso poético a cidadás que ata esa altura nunca foran visibles. Polo tanto, coa demolición saíron á luz dun xeito simultáneo os alicerces dos edificios e un novo arquetipo metropolitano, a cidade muller, que converte a urbe en sórdido obxecto de desexo, isto é, en puta sometida a dous tipos de violencia, a patriarcal e a urbanística. Na cidade muller, cando pechan as oficinas, abren as ruínas do comercio carnal, que sufragan o abuso cunhas poucas moedas. Por iso este lugar representa o tabú máximo do corpo citadino que, desexando subsanar esta eiva e restablecer a súa inocencia, comete o erro de omitir o testemunho das vítimas confinadas pola violencia patriarcal nun microcosmos onde a única lei era do beneficio económico obtido coa súa venda, unha transacción que ten sempre lugar entre as pernas abertas da cidade. Escribindo Papagaio, Luisa actúa con firmeza contra a fragilidade da memoria humana, logrando que a historia deste lugar, como tamén a das súas habitantes, non se eslúa, pois sabe que, desaparecidas as furcias, só a rata resiste en algún lugar irredento da conciencia, susceptible de perder os recordos das alí clausuradas, esas bonecas de estraperlo que se vendían ao mellor pagador no gran escaparate dos lupanares. Mais tamén, dun modo tanxencial, establece un símil coas freiras do mosteiro das Capuchinas, limítrofe cos bordéis, cubertas con idéntica capa de silencio. E, sobre todo, afonda na causa última da derruba do Papagaio, que, para alén da evidente especulación urbanística cun terreo sito no epicentro metropolitano e do intento de substituir a luxuria polo luxo, é o desexo de aniquilar por completo a súa historia. A clave para esta lectura ofrécenona no conto Tramitación do Olvido, onde a protagonista, molesta polas continuas e ruidosas obras na cidade, se pregunta se tanto furado, tanto abrir e tapar, tanto barreno e tanto edificio novo será para esquecer que fomos algo aí no fondo. O derradeiro arquetipo metropolitano presente na obra de Luisa é a cidade-eu. O máis próximo a ela, pero tamén o de maior complicación semiótica, por canto resulta alicerce e frontispicio dun ser que, mentres afonda na súa propia matriz urbana, tamén se abre a complexa referencialidade do e dos que a rodean, practicando así unha perspectiva novadora que lle permite feminizala. Para Eva Veiga, o suxeito poético nace non só biográficamente na cidade, senón tamén no espertar da conciencia dos seus respectivos corpos, idea que expresa a propia autora cando no poema Pórtico que abre en concreto afirma que eu son a cidade e ela tamén son eu. Un múltiplo eu capaz de converter a metrópole nun nós que, en palabras de Xosé María Álvarez Cácamo, colle corpo e nome, o nome de Luisa Villalta. Dase así a superposición das súas voces, un vínculo íntimo que lle permite modificar en clave esperanzadora a parte final do brasón herculino, pasando a ser antemural dun reino renacido onde a eu logra reconfigurarse e recoñecerse outra. Porque, como conclúe nese agasallo póstumo e inesperado que é as palabras ingrávidas, na cidade alta escoito a voz que me silencia, comezo a expresar o necesario, isto é, a verdade plena. Só desde esta convicción logra vestir a cidade superpoñéndoa como unha segunda pel sobre o seu propio corpo, que paradóxicamente, ao adoptar as roupaxes metropolitanas, fica máis exposto que nunca. E despois exclama: esa son eu rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posíbel, separado sempre pola idade,
a teima e a vontade íntima de voar. No alto, a miña casa alta, e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar e esquece ficar para aquecerme. Moitas grazas.